Atención, vainos crear en directo. Teño aquí un bocetiño, hai un persoeiro que estou facendo ahora. Mirade para aí. Que se chama o... Ensino aí a cámara. Pero non che vai dar tempo ahora. ahora. Chamo o andrógino. Home, non o vou a perfeccionar, pero polo menos a facer un Adiante. Un desbastado. Poñoche aquí o modelo. Pois cando queiras, de verdade. Está acontecendo en directo, Nótase que estamos un pouco emocionados porque a verdade sempre é fascinante ter a un creador preto porque iso sí que nunca o van igualar as máquinas, a creación auténtica, a xenuína. Hai que dicir que o que temos connosco, estes ovos ademais, son creación de pitelos, Vou adiantar que o que está debuxando é unha figura humana con triángulos, redondeles, círculos. Moi elemental, sí. Todo moi elemental a priori. Eu estou lle dando aquí o exemplo, porque son torsos, son corpos. Podemos falar e facer preguntas mentre estás aquí argallando. Sí, ningún problema. Vemos que estás aí co rotulador, pero os aparellos que tes aí a túa dereita, que semellan taladros e tal, para que os vas usar? Claro, tamén teñen que ver con isto. Son cousas, por exemplo, para traballar isto, Agora está dando as curvas. Non é a primeira vez que o faz, Vese a maña. Non estamos afeitos a ter grandísimos artistas en plató creando en directo. É, de verdade, unha oportunidade única, señores, que os saibades na vosa casa. Isto non acontece habitualmente. Cuidado, Isabel, cuidado. Cuidado. É un coitelo quente. É un coitelo quente, iso? Sí. Ajá. Entón, con el... Lonxe. Hai que esperar a que quente un poquinho. Que quenza, ¿no? Porque agora ves... E agora? Ai, mira. É como se estivera cortando un xamón. Sí, pero... As lonchas... Pero este, ao final, hasta corta... Non son para comer. Hasta corta mellor co xamón, Mira, claro, con eso faz fantasía de cores. Hai que ter... Hai que saber o que se quere facer. Hai que ter pulso para seguilo. Estoulle, a ver, estou facendo broma de algo que é moi serio, Cuidado, isto bota fume. Iso hai que ter cuidado de que a ver se non bota... No, se non bota a andar o... O plató é moi alto, así que as paredes non teñen esa limitación, está dando forma humana con ese... Vedes aquí a imaxe, verdade? Sí. Son realmente dous corpos unidos pola cintura. É o que lle chamo eu o andróxino, o andróxino de pitelos. É claro, ese material deixase... Préstase moito para facer modelos, non? Despois, se se crean noutro soporte, decir, noutro material... Pódense pasar, hoxe en día, con estos avances científicos, pódese escanear, unha vez escaneado, meter nun torno, que o fai e tal. Claro. E facelo en 3D, por así decirlo, non é? Para mandar a fundición. Entón, agora, sí, a fundición ou o que se queira. Ou o que se queira facer. Claro. Agora está dando forma lateral, o perfil, claro. O perfil, aí está. Que é o máis complicado de facer unha escultura como esta que estás facendo? Para ti xa non é complicado nada? Home, un se pode ir metendo no detalle hasta o que un queira, non? Pero... Cantas veces tiveches que facer isto para que che saia? O prova-error no artista? Aquí normalmente o que ocurre en xeral no arte aquilo que decían que a inspiración que te pille traballando, pero sí, pero a veces, pois, por achas ou por ves, ou as musas están máis contigo ou menos. As musas. Que falando deso, teño unha exposición neste momento en Lugo. En Lugo, pero onde? En Lugo no MIL, Museo Interactivo da Historia de Lugo, que é precisamente sobre musas. Que bo, pois xa queda eso dito aí, vai encantar a David, que ele é da provincia de Lugo, e todo o que acontece en Lugo, ele encanta. De toda. Maravilla, mira. Mas eso, é unha mostra que as
As musas que están representadas pois son Sí? xente corriente, galegas, todas, Ah, sí? e están cubertas, a exposición se titula Desvelando musas. Están cubertas pois por unha especie de cortinaxes, e vas ali, tiras, E ves a musa. interactiva, e ábrese a cortina, entón contemplas a musa. Pois a mí encantaría miravela. Mira, estaríamos falando contigo toda a tarde e o mellor facendo un monográfico dunha semana, pero temos que continuar. Entón, agradecemosche Moi ben. moitísimo que o iniciaras aquí con nós. De feito, E agora- eu creo que pode continuar ca escultura mentres vemos estas imaxes. No,